Lugo trepou esta fin de semana para competir a nivel autonómico. O Rocódromo do Palomar acolleu a segunda proba indoor da primeira Copa Galega de Escalada en bloque, un deporte descoñecido para moitos que comeza a gañar adeptos e que dará o salto ás Olimpiadas no 2020. Eso va a ser que haya más clubes, más gente practicándolo, más instalaciones, más fondos, más ayuda a deportistas. Va a ser un cúmulo de circunstancias que veremos de aquí al 2020. Precisamente dalo a coñecer para comezar a crear canteira é o obxectivo desta competición organizada pola Asociación de Clubs de Montañismo de Lugo e a Federación Galega de Montaña. Colleu con moita ilusión a Federación Galega co ánimo de divulgar escalada entre os máis xoves e entre os deportistas populares. Porque agarrarse con forza a unha parede como esta engancha. Me gusta porque lo practica mi hermana y mi madre. Llevo un año y es bonito compartirlo con mi familia. A competición, que consistiu en 6 bloques, reuniu a escaladores de clubs de montaña de toda Galicia nas categorías sub-18 e absolutos masculino e feminino. En cada bloque, en cada paso de dificultade, teñen 3 minutos para probar, para darlle intentos, o que no noso argot chamamos pegues. Entón, se ao cabo desos 3 minutos consiguen encadar o bloque, que é chegar ao último agarre de arriba, conseguirán facelo e contaralles como feito o bloque como un punto. Son 6 bloques, 6 puntos en xogo, o que máis puntos saque, gana final. Preparamos pues todas las semanas, entre 4 o 5 días, podemos llegar a entrenar para este tipo de eventos. Un evento tamén con escalada solidaria. Membros de Somos Unidos polo Cancro colaboraron na competición e deron a coñecer entre os asistentes o seu labor. Ademais, tomaron boa nota sobre este deporte que incluirán como actividade no primeiro campamento que organizarán do 10 ao 14 de xullo na provincia. Va a ser un campamento dirigido a niños que tienen relación con nuestra asociación y al mismo tiempo niños con autismo, para fomentar el asociacionismo durante 5 días. A terceira e última proba desta Liga de Clubs disputarase o vindeiro 19 de novembro en Vigo.